Para os altos, para as baixas, para os que traballan, para as que buscan traballo, para os que nunca atoparán traballo, para as transparentes, para os enigmáticos, para os anfitrións, para as convidadas, para os vexetarianos, para as veganas, para os que non deixan comer, para as que non comen, para os que tiran muros e valados, para as que rachan cadeas, para os elocuentes, para as torpes, para os valentes, para as máis cobardes, para os que seguen a loitar, para as que non ceden, para os que conceden, para os orgullosos, para os que viran as costas ás vaidades, para as aventureiras, para as filósofas, para os solitarios, para os solidarios, para as que dubidan, para as que din non, para as que berran nunca máis, para os quixotes, para os principiños, para os poetas en Nova York, para as que escriben cartas en inverno, para as amigas de Merlín, para os carpinteiros con lapis, para as que retornan a taga en ata, para os que len historias, para as que as contan, para os conformistas, para os revolucionarios, para as disidentes, para as insubmisas, para os que non poñen etiquetas, para as que quitan mordazas, para os que abren portas, para os que as pechan, para as que teñen os pés no chan, para as soñadoras, para os que chegan, para as que se despiden, para os que choran as despedidas, para as nais, para os fillos, para os orfos, para as viúvas de vivos, para os que gardan a memoria colectiva, para as que esqueceron o seu nome, para os que teñen casa, para as que a comparten, para os que botan da súa casa, para os fortes, para as que se superan, para os que teñen amigos, para os que teñen inimigos, para os que están sós, para as que chegan cedo, para as que chegan tarde, para os que non chegan, para os que nunca veñen, para os que soben, para os que baixan, para os que soben ou baixan, para todos e para todas, para ler, para medrar lendo. Hai un libro na biblioteca do Basanta Silva.